Hai apenas uns meses, nunha reunión no Concello, se urdiu a idea de crear este club de triatlón. E hoxe xa é unha realidade. Trátase dunha sección máis dentro do club de natación, que xa viña funcionando na localidade con grande éxito, da man de Juan Carlos Brión, director deportivo. E nace coa finalidade de dar cabida aos cada vez máis afeccionados a este deporte. Na actualidade conta tan só cunhas 20 licenzas de adultos e unhas 10 de nenos, unha cifra que agardan aumentar coa campaña de captación que están a desenvolver nos centros educativos do municipio, xa que a súa aposta será polas categorías base. A nosa idea é reforzar o equipo base, empezar da baixo. Pero, claro, para que o club teña unha proyección, pois temos que empezar con adultos, xa con xente de acostumbrados a competir xa a nivel nacional. Sin a aportación do Concello sería imposible. E, bueno, estamos gestionando e intentar máis colaboradores. Neste primeiro ano de vida, o club tan só poderá participar nas competicións de ámbito autonómico. Aínda así, conta con tres importantes espadas, como son os triatletas Martín Carrera, Jacobo Crego e Carlos Brión, cos que pretenden dar o salto ás probas de nivel nacional. Este ano, como o club é novo e non temos aínda puntos no ranking, pois teremos que empezar competindo aquí en Galicia. A nivel nacional poderemos competir en certas probas, pero, bueno, este ano, como indo por riba que se fai aquí unha prueba de máximo nivel a nivel de clubs aquí en Boiro, probablemente non podamos competir nel, xa que non temos puntuación, pero bueno, poderemos competir en Copa do Rei, Campeonato de España individuales, e en Galicia correr todo o calendario galego. Con este novo club, a nómina de entidades federadas en Boiro aumenta ata as 23, un número destacado que ven a mostrar o importante potencial deportivo existente neste municipio, e que dende o Concello tratan de apoiar ao máximo. Falaron comigo, eu lle dixen que sí, porque temos que decir que sí incondicionalmente, vamos a facer unha aportación económica, creo que importante para o primeiro ano, e tamén pues, axudaremos en todos aqueles custos necesarios, bueno, así podemos ter unha escola tamén, unha escola deportiva municipal de triatlón, pois pues, esa axuda tamén viría ben.